Podemos empezar, por exemplo, moi bons días, Ángeles. Bos días. Creo que eres unha das concelleras que máis traballa e que menos se conta o traballo que fai. Que máis traballa o meu. Eu intento traballar, pero contar a verdade é que tampouco se nos ve moito. Digo porque é unha concellería moi transversal, non? Que Sí, chega sí, a moitísima xente. moitísima xente. Dende rapaces que poden estar precisando algún tipo de axuda Sí, ata as idades máis avanzadas, máis máis maiores, avanzadas, sí. non? Por exemplo, empecemos polas máis avanzadas, sobre todo porque, evidentemente, os que teñen máis idade, pois, soen ter máis Máis, enfermidades. sí. Estás un chisco de noraboa, aínda que non sei se pode decir que é para felicitarnos o feito de ter por primeira vez na historia en Xinzo unha psicóloga específica para toda aquela xente que está padecendo cancro e tamén para os seus familiares. Contanos Sí. un chisquinho. Si, pois é a primeira vez que temos este servicio, que ven da Asociación contra o Cancro. Temos unha psicóloga unha vez á semana, todos os mércores, toda a mañá, pos pacientes e pos seus familiares, que a veces os cuidadores tamén necesitan que os cuiden. Entonces, nese eido estamos moi contentos. Como ten que facer as familias ou os propios enfermos para poder Mira, contactar coa psicóloga? aquí temos tamén o martes unha traballadora social, que xa hai moitos anos que é que está aquí, pois é pedir cita, simplemente, Que está todas as mañás, non? está todos os martes, e tamén toda a mañá. Pedir cita, dáselle cita e acude todo o mundo que queira, non fai falta cumplir ningún requisito. Só, un requisito, ser enfermo, Lamentablemente, non? lamentablemente, e ser un familiar, non hai outro requisito. E como foi a acollida de... Moi ben, Sí. sí, sí, sí. A xente, a pesar de que, vir ao psicólogo non é moi habitual, que debería serlo, pero sí que esta xente está acostumbrada xa, cando está no hospital e que se lle acerquen e que lle conten e tal, e a xente sí que está acudindo. Sí, sí, están encantadas. Despois tamén hai poucos meses que se puxo en marcha a coñecida liña Malva. Sí. Como rincou? A liña Malva, a verdade é que non ten moitos usuarios, porque, é moi importante, pero a xente como que non sei se non se nos ve ou xa ten demasiada información, pero seguimos aí, a liña Malva seguimos. Sí, sí. Liña Malva que estaba destinada fundamentalmente a aquelas A xente mulleres nova. e novas que tiñan algún tipo Algún tipo de problema, é un problema, non? teléfono que está operativo todo o día, as 24 horas, que podes chamar para consultar, simplemente, para consultar dudas que teñas, problemas incluso a nivel, non só de acoso, sino de dudas que teñas sobre a túa sexualidade, sobre moitas cousas. Sigue operativo ese teléfono. Poida que os futuros usuarios teñan medo, non, a que se descubra que están acudindo a un tipo de servizo dos servizos sociais. Non hai que lembrarlle que aquí a confidencialidade está absolutamente garantida, non? Por suposto, aquí eso está fora de dúda ninguna. Que non se van a topar con ninguén nos pasillos, ni nada por o estilo, non? Que vai haber horarios preestablecidos, que se hai unha persoa agardase un tempo prudencial para que poida chegar outra, que non coincida. Non hai problema ningún. Non. É que eso xa, eu creo que todos, a xente que ven aquí, que hai xente que non sabe onde están os servicios sociales. Que por un lado é bo, porque todo o mundo que ven aquí sempre ten algún problema. Entón, se ves aquí é porque necesitas algo. Entonces, pero sabe que todo o que pasa aquí, quedase aquí. Aquí todo é confidencial. O servizo de axuda no fogar tamén traballando arreo, non? Sí, o problema que temos, que cada vez temos máis xente maior, cada vez a xente vive máis anos e necesita máis cuidados. Entonces, temos o servizo no fogar sempre a tope, sempre a tope. Temos falta de personal, como todo. Temos unha empresa que nos axuda, porque senón as casas auxiliares que temos sería imposible. Pero claro, cada vez se demanda máis, cada vez son máis horas. Entonces, a veces vémonos en dificultades para poder cubrir todo o servicio. Temos lista de agarda, non? Sí, temos 32 persoas en lista de agarda, do grado 1, que, é o grado máis básico que temos, porque se é de grado 2 ou grado 3 non pode estar en lista de agarda, hai que facer como se, pero hai que atendelos. E, esperemos poder, pero é moi difícil quedarnos sin nadie na lista de agarda, porque non hai forma humana. É iso que este Concello fixera un esforzo importante, non? Incrementando a dotación que se daba precisamente para o servicio de axuda no fogar. Sí, porque nós temos 10 auxiliares
bueno, cubren claro, a parte que lles toca, pero despois temos a empresa que este ano xa se lle puxeron máis horas para que poderan facer máis horas, e posiblemente o ano que ven habrá que aumentalas porque non damos feito. Porque é o que digo, cada vez somos máis maiores, cada vez a xente demanda máis este servicio, porque ao mellor antes había xente maior pero non se demandaba o servicio, agora sí. Entonces é nos complicado cubrilos a todos. Eu, personalmente, que xa algún que outro día xo trasladei, estou verdadeiramente preocupado por o alto nivel de conductas autolíticas Sí, que se están dando aquí tanto en Xinzo como na sí, comarca. Vimos de sufrir un par delas en moi pouquiño moito. tempo. Creo que a ti tamén che preocupa un Sí, sí, chisquiño, é que un estás chis traballando niso, non? un chisquiño non, preocúpame moito, porque sí, cada vez é máis frecuente. Nós tuvemos aquí un psicólogo que precisamente atendía a xente que tuvera intentos autolíticos. Hoxe xa non o temos porque, bueno, era un programa que se terminou, pero constame que no instituto sí que hai un programa que se chama YAM, YAM, que sí que se está traballando ca xente nova, pero, bueno, creo que non é suficiente. Habría que buscar a forma de que a xente se concienciara que nos pode pasar a cualquera, que non é algo que dices só lle pasa aos outros porque algo tirían, non, non é iso, é que eso pode nos pasar a cualquera que habría que, non sei, traballar ca xente para que se dé conta do que hai. Uh -huh. É que a xente perda tamén un chisquiño o medo a vir a servicios sociais, non? Porque Sí, ti sí. queres apuntar a un deporte, non tes ningún problema en aparecer por pabillón de deporte, falar con Sí, un técnico, dir, quero facer sí, sí, baloncesto, sí, quero sí, facer sí, sí, futbito, sí. eso Pero aquí nos servicios sociais non sí. ocorre e teñen as portas E ten as portas abertas, non? sempre, sempre as portas abertas. Calquera que teña algún Calquera problema que teña algún problema, sempre, de calquera índole. se nós non temos aquí o servicio que necesitan, sempre os podemos dedicar a derivar a atención psicolóxica a donde sea, sempre hai unha solución, aínda que nós aquí naquele momento non teñamos o que les necesitan, si sabemos a donde mandalos. Entón, a xente que perda o medo, que veñan aquí, que pregunten, simplemente preguntar, que os profesionais que temos aquí son todos bons profesionales e van a orientar sempre. E tamén axudas pois de todo tipo, incluso para algunha tramitación Sí, claro. de Sí, sí, de documentación, de algún permiso de documentación, residencia permiso, e bueno, demais. eso sempre temos o de estranxería, que é o que se dedica a eso. Despois temos a Toña, que é que gestiona dos bonos, o bono alquiler, o bono incluso a luz, o Mm. bono a... Hai un mogollón de axudas que sí se poden solicitar, pero claro, moita xente non sabe nin que as hai. Entón, que se acerquen aquí, simplemente que pregunten, que sempre os imos orientar. Estamos traballando nalgunha idea nova. Bueno, ideas novas hai sempre. Agora estamos aí ainda estes días moi atarefados cunha idea que nos está, bueno, cun traballo que queremos pôr en marcha, que é acompañamento a maiores, o conciliadas como aula de madruga, que, bueno, sabedes que hai nos coles, pero a veces é difícil, sobre todo económico, bueno, pois estamos intentando traballar nese eido e sobre todo cos maiores, poder Que acompañalos, poder simplemente ir ao médico ou ir a facer a compra ou ir... Bueno, estamos traballando aí, para estender ese servizo durante todo o ano. intentámoslo, esperemos que sí. Tuvera moito éxito, non? Sí, Tanto sí, en claro. Nadal como no Sí, sí, verano. sí, sí, pero bueno, ahora este é outro distinto, pero intentaremos que poderlo facer todo o ano. A ver, si cruzaremos os dedos que a axuda nos chegue e podemos facelo. Me ben, Ángeles, por nada, aproveita as cámaras de Diario do Limia para Vale, convidar a xente a que perdan ese ese medo, medo. a decirlle onde estamos, o darlle o Sí, teléfono para que se pasen por aquí, sí, sí. ou mesmo que se ven a concellera non creo que teña ningún tipo de No, no, inconvinte no. de atendelos se No, atopan pola rúa, non? É dicir, sempre, eso sempre. Pero eu saben que estou disponible sempre, sea na rúa, sea aquí, sea onde sea. Porque, bueno, ya é servicios sociais, todo o mundo sabe onde está, ou se non sabe, é na parada de autobuses. O que sí quería dicir é que, falando da Asociación contra o Cancro, que necesitan voluntarios, necesitan xente voluntaria, que suporía, pois, igual 2 horas ao mes ou 2 horas á semana ou 1 hora o que poidas, pero que se acerquen e que falen con nós, porque sí que se necesita axuda. Tamén dicir que hai moitas axudas da asociación, incluso económicas, axudas de material, porque incluso camas articuladas, perrucas. perrucas, que a veces, bueno, pois, o comprar unha perruca non che, pois, bueno, depende da economía de cada un.
si tes que ir fora, por exemplo, a Vigo, por un tratamento, por que sea, que podes, incluso que che pagan o alaxamento, que tes donde poder estar sin ter que pagar, porque a veces as economías son as que son. Entonces, que os servicios sociales é un mundo moi interesante, É moi é necesario. moi necesario. Entonces, que se acerquen aquí e pregunten, simplemente. Que, por certo, falando da Asociación contra o Cancro, tes detrás de ti Sí, un par de sí, sí, cadros de xente de enferma, pacientes, de sí, sí, pacientes que veñen aquí que veñen aquí a pintar. Hai Ujú. un taller de pintura, pois se algunha paciente non sabe que o hai ou se quer animar, pois que sepan que aquí unha vez a semana, os lunes, pois hai un taller de pintura. Que perdan Que ese perdan medo do o que levamos falando nesta sí, entrevista, que porque compartir as experiencias, compartir, aínda que sexan por suposto, negativas, sí, sí, pero axuda tamén moitísimo axuda a a falar, levalas mellor, verdade? sí, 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 axuda a falar. Grazas, Ángeles, un Grazas a auténtico vos prazer. por darnos visibilidade. Gracias.